Estámonos o sábado, porque o viernes da noite non estaba. Penso que é unha broma de alguén. Alguna broma de alguén ou algo así, outra explicación non me ten. A verdade é que non teño ni idea. Non coñezo grupos nesta zona que fajan iso. A verdade é que resulta un pouco raro. Ese círculo nesta xusto no adro, na entrada a esta igrexa de Santa María de Darbo. Carmiña, seguimos con vostede. Oficialmente a primeira persoa que viu ese círculo onte pola tarde, xa nos contaba alertada, alarmada, chama a policía. Que lle comenta nese instante? Hombre, no momento cheguei e mirei todo aquilo ao rededor todo negro. O primeiro que fixen foi chamar a policía. Chama o cura tamén, Chamei non? ao cura. O cura veu un pouquiño máis tarde, pero a policía sabeu o momento. Vostede xa nos contaba, impresionada. Cando comeza a recibir tamén as impresións de veciñas e veciños que van sabendo que hai a aparecer un círculo ritual ou unha falcatruada, que lle empeza a dicir a xente? A xente por que lado estaba máis? Que máis que por alguén que estaba un pouquiño malo da cabeza porque non era normal, pero bueno, había de todo. Había de decir que podía de ser un ritual, que podía ser alguén que estaba de cachondeo, pero isto non é de cachondeo. Iso o que nos di Carmiña agora dunha maneira ou doutra, agora ídelo ver porque conseguimos falar esta tarde con máis persoas precisamente aquí no adro da igrexa, pero importante porque este mediodía veu a policía, tamén viñeron dúas persoas de Protección Civil que intentaron e conseguiron limpar ese círculo. Vostede dixonos que a textura chamaba a atención. Sí, porque era todo redondo, pero elí deberon de dar ao rededor como un cordel con goma, con parecía... chicle ou goma, logo con... Unha textura como pegañenta, sí, e despois por riba deberon de pasar así, bueno, que quedaba moi pegado todo ao rededor, sí, de negro, pero para limpialo costoulle un traballo. Dúas horas. Importante, Carmiña, porque vostede temos que agradecer que nos dera o seu testemunho, pero precisamente xa apuntaba, e aí apuntan tamén os dedos, a ese círculo que ten a Cangas pois en alerta. Ainda dese círculo que está despertando tanta expectación, ademais aquí, bueno, en Darbo, expectación e un pouco de temor tamén. Claro. Falan de un posible meigallo, invocación. Que cree vostede diante dunha igrexa? Non, eu non creo nada deso. Non. Isto é algún parvo que anda facendo o conto. Vostede ten medo mesmo a pensar nesa idea de que poida ser un mengallo? Dalle un pouco de cousa? Dama que el, claro, coño. Non sospeita tanto que poida tratarse de un acto de bruxería, como din algunhas voces de inxusto diante dunha porta dunha igrexa? Que as hai ainas, pero non creo nelas, a ver... Sabelas hai. Dirás ainas, pero bueno. Non é normal. Para mí non é normal eso. Eu non sei. Prefire pensar en que se trata se cada dunha outra unha falcatruada para que non lle dé a vostede tamén un pouco de... Sí, claro. O meu pensar, penso que eso, como ir, basta un calquera cousa que anduveron por aquí, ou me fixaran algunha trastada. Se non pensan no que fan, sí, unha parvada calquera. Como se lle dá por pintar a porta. Pensa máis en acto de bruxería ou nunha falcatruada? Nun acto vandálico? Que lle cadra máis? Eu que sei en bruxería máis. Máis en bruxería? Quizás. Pues está pegado ao círculo. Me cago en 10, fora dele. Bueno, dende logo o misterio está aí e nos se queremos sair de dúbidas, por eso queremos preguntarlle a unha experta en rituais, Fini Lamora. Moi boas tardes. Hola, moi buenas tardes. Bueno, Fini, estamos falando de dous círculos ás portas da igrexa e dous círculos feitos en menos dunha semana. De que se pode tratar, ti que eres experta? A ver, es un poco complicado porque los círculos para hacer magia, hacerlos en un recinto de una iglesia no tiene mucha lógica, a no ser que, claro, este tipo de rituales, por ejemplo, la magia o la religión afroamericana, es muy ambivalente. Te pueden tener una diosa y a la vez ser la Virgen.
a anunciar que es a Virgen María. Quiere Fini, decir aquí hai un que- patrón que sí se repite no caso de Moaña e de Cangas. Parece que a circunferencia está feita, gravada na propia pedra, hai unha sustancia dentro, pólvora, resina, o que sexa, o que lle prende el lume. Isto ten, as Claro. portas dunha igrexa, isto ten un significado, creo que bastante forte, non? Sí, y con tendencia más a que se ha hecho algo a nivel oscuro. Pero a que te refires Que lo- exactamente, Fini? É un como un Magia- ritual para protección, para pedirlle mal a alguén? De que falamos? Hombre, ver, no puedo saberlo porque no he canalizado el lugar y si no estoy en el lugar no puedo canalizarlo para dar una... Pero o teu instinto, que sei que tes, Fini, que che di un instinto? A ver, el instinto en principio que no tiene lógica que tú vayas a hacer un ritual de magia oscura en el atrio en la iglesia, o sea, para mí eso no lo tiene. Lo curioso de todo es que no hay rastros de velas ni de ofrendas como quedan en otros sitios. Ahí no quedó todo limpio, por lo que me habéis comentado. Bueno, a verdade é que en Moaña había como unha mecha no centro do círculo. Bueno, pero la mecha también te das cuenta que si han puesto fuego alrededor para prender el círculo... Podería ser bueno, diso, pues ¿no? la mecha puede ser de eso. Claro, Pero es Fini, é que no- queremos sobre todo saber como protexernos ao ver eses círculos. Claro, se non temos claro se é maxa boa, maxa mala, que se fixo aí, como podemos protexernos se vemos algo semellante. En principio, cuando se hace un círculo mágico, tiene la vibración y el poder durante 24 horas. No sé el tiempo que llevará eso. Entonces, si hay esa vibración, pues ser un poco prudentes porque no sabemos realmente lo que se ha invocado ni lo que se ha traído. Puede estar ahí, como no puede estar, y puede afectar a alguien. Es lo mismo que cuando hay en cruces de caminos que hacen ofrendas Claro. con velas, con licor y con ropa. Eso todo tocarlo, hay que ser prudentes, no sabemos Carai, lo Fini, que se pois ha atraído. non tiñamos nin idea destos 24 horas. Grazas unha vez máis por estar aquí connosco na Hora Galega en directo. Vamos a avisar a Emilio, o equipo de Emilio. No, de verdade, Porque que nos obviamente acheguen. que nos acheguen moito. Grazas, Fini, de verdade que sí. Graciñas, Fini Lamora. Rituais no Morrazo, Moaña en Cangas, pero Joder. temos que dicir que en Galicia, Rocío, A ver. xa vimos cousas veredes, dicía outro. É verdad. Cousas veredes, É verdad. Yaiza, e falamos de outros rituais aquí no país, non? Pois se miramos estas imaxes que van a aparecer por aquí agora, estamos falando destas imaxes que se gravaban en febreiro. O equipo do Hora Galega fomos ata a praia de Area Maior nos Muiños, ali en Muxía, se non me equivoco, agora mesmo Sí, non estou moi Muxía. segura, Muxía, moi ben. Pois digamos, mirade, varias candeas negras, uns vasiños que contiñan, decía o noso equipo, unha bebida que era alcohol tipo orujo. Tamén estas figuriñas de madeira que poderían ter procedencia afroamericana. Non se sabe moi ben cal era a intención deste ritual, o que sí se sabe é que o máis probable é que fose maxia negra. Así que moito cuidadiño con estas cousas, se as vemos. No, a verdade é que sí, estas cousas non son agradables, que pasen ou toparnos con un ritual destas características, pero é verdade que cando falamos de rituais é ben coñecido que en moitas ocasións tense sacrificado animais para facer esos rituais. E claro,